pactuación que se fixo conxuntamente entre a Deputación e o Concello, cunha inversión cercana aos 800.000 euros, dos cales o 30% vendo plan Concellos, pero puxo o Concello, e o restante puxo a Deputación. Esta non é unha obra do plan Concellos, esta é unha obra que fai a Deputación en convenios que vai firmando cos Concellos. En este caso, eu quero lle dar as gracias especialmente á Presidenta, porque son convenios que non tiñan por que facelos, pero a colaboración e o bon entendimento que hai cos Concellos da provincia, en este caso particularmente o que eu represento co Concello de Sanxenxo, pois é de agradecer. Creo que esta obra quedou francamente ben, con todo este espacio pensado para as persoas, que cambia a estética, que en lugar de ser unha infraestructura de paso de vehículos, agora é unha infraestructura para que a xente, primeiro as veciñas e os veciños, que son os primeiros que nos teñen que preocupar, pero logo tamén, non, a xente que nos ven a visitar, porque realmente esta é unha zona moi relevante, con moita capacidade de atracción, non, para que xente pois veña a coñecer, camiñe, poida facer o percorrido, pois disfrutando. E como se disfruta? Se disfruta cando camiñas, eu o teño claro. Eu supoño que a xente recordará como era esta infraestructura provincial e como é agora, non? Unha infraestructura que ten senda, que ten espacio para camiñar, donde son as persoas as que teñen a prioridade, non? Unha vez máis, ese modelo que no ano 2015 pusemos en marcha dunha mobilidade segura, unha mobilidade de recuperación de espacio público, de priorizar as persoas, de entender que as persoas teñen que ser o centro da acción política, está, non, visible nesta obra.